da natureza, os ataques aos dereitos e a soberanía dos povos, o control sobre o corpo e a vida das mulleres, o aumento da militarización, a criminalización e a violencia son mecanismos que sustentan a súa acumulación por desposesión, baseada na expansión e verticalización de todas as dimensións da vida humana. Adicamos os nosos esforzos a liberarnos do patriarcado e do capitalismo, que son a raíz do sistema opresor no que vivimos. A pobreza, a violencia, a inmigración forzada e o terrorismo son expresións da violencia que sofren as mulleres, as crianzas e as comunidades marginalizadas como consecuencia das estrategias da militarización, o extremismo e as medidas de austeridade que apuntalan o sistema e a clase dirigente. Neste sentido, queren nos condenar a actitude da comunidade internacional, especialmente a Unión Europea, pola falla da resposta á crise de refugiadas e refugiados. Unha resposta baseada no militarismo e no peche de fronteiras ás persoas que escapan de Siria, Libia, Irán, Kurdistán e outros territorios. Unha vez máis, somos testemunhas de que a vida humana non vale nada. Vemos diariamente como a xente ten que fuxir do seu país, tratando de escapar do fundamentalismo, o terrorismo e a guerra, promovida por algúns estados como Estados Unidos e os seus gobernos aliados, así como a industria do armamento, para despois atopar unha fortaleza inexpugnable en Europa, deixando nunha situación de especial vulnerabilidade as crianzas e mulleres que a miúdo son violentadas e privadas dos seus dereitos. Continuamos o noso chamamento á solidaridade e reafirmamos que as persoas son refugiadas son as nosas irmás que tentan fuxir de situacións de extrema violencia provocadas por un sistema injusto. Solidarizámonos coas mulleres criminalizadas pola defensa da autonomía dos seus corpos e territorios, especialmente coas mulleres kurdas e con todas as persoas en resistencia en todas as partes do mundo. A violencia patriarcal está presente na vida cotiá de todas as mulleres, moitas veces naturalizada e legitimada, fortalecida por desigualdades de clase e raza, revelando a falta de reconhecimento das mulleres como suxeitos autónomos, especialmente coa explotación dos corpos das mulleres, controlados e regulados a partir de patróns morais dunha sexualidade heteronormativa, lesbofóbica, fálica e centrada no placer masculino, na maternidade e nun canon de beleza imposto. Nós estamos pola destrucción do capitalismo e a construcción dunha economía feminista e solidaria, alterando os patróns de reproducción e producción, distribución e consumo, ademais de recoñecer e valorar o traballo doméstico e de cuidados como algo fundamental para a sustentabilidade da vida humana. Para todo isto, exiximos políticas emancipatorias, construídas en base á soberanía alimentaria popular. Afirmamos que a autoorganización das mulleres é a nosa estrategia de fortalecimento como suxeitas políticas, que construímos unha forza mundial en alianza con movimentos sociais que imparten a loita anticapitalista e por unha sociedade basada nos valores da liberdade, a igualdade, a xustiza, a paz e a solidaridade. Solidarité avec les femmes du monde entier. Solidarité avec les femmes du monde entier. Y arriba feminismo.